Benvidos a Enrede, un espacio para disfrutar de actuacións en directo e descubrir aos músicos e salas pertencentes á Rede Galega de Música ao Vivo. Esta semana visitamos Ourense para coñecer a Sala Ouriense e achegarnos ao rock galego da man dos Guezos. Boas novas, compañeiros, aprendi novas cancións, coñecín outras palabras, outros ditos, outras mentes e outro sol. Si, outro sol. As maletas bambaleiras, pero cheo corazón. E vos contar fascinado a historia dun viaxeiro sen temor. Sí, sen temor. E no camiño mundo nun segundo eu quixera percorrer para contar historias que perduren nas memorias sen morrer. Invento palabras pintando cos dedos no ar para contar historias que perduren nas memorias sen morrer. Percorrín terras extrañas, navegando sen temor. Descubrín que neste mundo, sen querelo, somos todos polisos. Sí, polisos. E mirei os ollos turbios da injusticia e do terror, e fitei nos homes claros, namorado de paixón. Seguirei só camiñando a procura do que son, e para vos, meus compañeiros, gardo un sitio ben pegado ao corazón. Sí, ao corazón. David Quintas a guitarra.
A Sala Ouriense comezou desde o 2001, xaneiro 2001, e, vamos, basicamente a sala pois comezou sendo un café de reunión para facer pequenos actos, monólogos, maxia, vamos, todo tipo de tal, de pequeno formato, mas coa demanda dos anos pois convertiuse pois nun máis de sala de música que de outra cousa, ainda que si é certo que facemos sobre 115, 120 bolos de música ao ano, dos cuales a maiores hai recitais de poesía, hai presentacións de libros, hai, bueno, todo o que sea cultura, pois damoslle cabida. A sala está situada no centro, ao pé da catedral, no casco histórico, na zona bella, zona dos viños, que chamamos aquí. Sobre todo está referenciado na cidade, pois porque, vamos, ten moitos actos en directo e supoño que o que, a parte de estar na zona, que axuda moito. Ourense ten unha grande vida cultural en toda a cidade, non? De feito, antigamente se lle coñecía como a pequena Atenas galega, non? E ainda hoxe hai moita demanda, ainda hai moita oferta cultural en todos os ámbitos. Evidentemente o mercado marca máis que a oferta, pero sí, Ourense ten moita vida. A diario hai actos, presentacións de libros, vamos, non sei, recitais, hai moita vida, roteiros, temos moita vida cultural. Campana portada, unha prensa moi sesgada de moito tirón, polo visto non é tarde, e o futuro está que arde na boa inversión. Se me ficas o que debes, se non sabes o que queres, xa tes solución. Os gurús da economía encende sabiduría, globalización. Hai unha boa razón, hai unha comisión sen risco para o consumismo, es un consumismo sí. A revista que nos dan algunha pista desta situación. Hai que vida teletenda que nos marca ben a senda da mellor opción. E mercado deportivo que me salve do perigo e da humillación. E mercar un bo abrigo que me sinta no que digo e con emoción. Hai unha boa razón, hai unha comisión sen risco para o consumismo, es un consumismo sweet. David, que nos podes contar do grupo que actúa esta noite? Os Guezos, vamos, aparte de ser unha banda local, o cual a Ouriense sempre tuvo un pensamento de tirar polo da terra, o de Galiza, basicamente. Non cerramos portas a ninguén, pero sí priorizamos Galiza. Lóxicamente, un pouco de localismo, sí tiramos. Ourense, considero que a xente daqui ten que ter cabida, donde tocar, donde eu sempre dicía, fui un deportista e gostaba moito de adestrar, máis o que gostaba era xogar o domingo, non? Era o que divertía, e as bandas considero que igual. Entón, Ourense se convertiu un pouco en referente da cidade, porque aquí ninguén petou a porta que non tocara. Estamos falando de nenos de 18 anos que están no instituto cunha formación e aquí teñen o seu espacio.
E os guezos igual, os guezos nos medramos xuntos, son amigos, coñecidos e parte da casa, están aquí como clientes e entón, vamos, non hai máis, teñen calidade, son amigos e son clientes, pois o espacio para eles sempre. Sen medir as palabras, mais sen arrotadas, delirios de cruel dictador. Vou sentir a calada e muda balada dun tempo mellor. Os roteiros do tempo polos que navego precisan dun cambio total. A medida danada é a miña coartada pra fuxir da dor. Rebeldía insumisa, con calma e con risas, bebo gañador. Teño as cartas marcadas na bella baralla do bo impostor, pra enganar os roteiros do tempo que me vai levar. O vento que bate no mar. O grupo empezou, tampouco temos moi claro nós, porque nunca nos poñemos de acordo, pero en 1999, finais hasta 2000, máis ou menos, que formamos o primeiro grupo, o primeiro núcleo. Guezos ten
moitas influencias diferentes. De feito, neste último disco fixemos un tema de cada pai e cada nai. Non nos cerramos en ningún estilo, estamos abertos a cualquier tipo de estilo que... Bueno, procuramos que facer cancións e non adquirirnos en ningún estilo concreto. De feito, cada un ten Mortadelo e Modestos gaiteros e forman bandas de gaitas, non? Sí. Francisco tamén. Aquí Adrián ben formouse un pouco no jazz, e, bueno, no jazz e tal, aunque non se note moito. Eu formeime en escola de rock e tal, bueno, todos temos así diferentes influencias. Bueno, pues, gustanos a música en xeral, entonces é o que Claro, se creo que eso é reflexa, fundamental. Non andamos, hai que facer rock solo ou hai que facer folk. Mezclamos. A formación actual, os sete que estamos agora, digamos, traballando desde hai 3 anos xuntos, bueno, unha formación bastante estable que conseguimos desde hai 3 anos e medio, máis ou menos, pois gravamos 2 discos, 8 destinos, un disco que xa ten un par de aniños, e que todavía, bueno, seguimos vendendo e promocionando ata hai pouquiño, e o novo, que se chama O Histérico Latexo, que estamos promocionando e presentando, bueno, pois estes días. E hoxe, pois, estamos aquí en Ourense, no Auriense, tamén para promocionar ese disco e seguir por toda Galicia coa presentación do Histérico Latexo. Fuxirei desta rutina sen pensar son todo corazón, sen pedir perdón e sen excusas, sucias frías fuxir sen condicións. La do mar, unha leira na ribeira, un anaco de vida, por favor, un anaco de terra sen fronteiras, que non pare no meu corazón. O vento ponse en dirección, un momento fago unha canción. Non te tocar de trangatada, que convirten os desexos en paixóns. Pola estrada branca da xiada, ponse norte como un corredor, unha luz de pasar na mirada, esperando toda a noite pra que saia o sol. Non lamento o momento, sen tormento, é todo perfecto e xa non queda nada.
alborotouse o galiñeiro, as galiñas andan solta, a dona desesperada non poñen as poñedoras. Velei o primeiro hit do rock galego, anos 70,2 de Portonovo, un conxunto cargado de futuro, pero chegou a Mili e acabouse o rock and roll. Naqueles tempos había gurús que decían que o galego non valía para o rock and roll. Estaba ben para a música folk, para a música tradicional, pero o rock and roll non. Entón, os resentidos chegaron eles, Vigo, capital Lisboa, e levaron o galego ao cume da modernidade a nivel de todo o Estado. Anos 90, as guitarras eléctricas estoupan polas aldeas, é a revolución bravú, rastreros en Chantada, escornabóns en Lourenzá, caimando o río Tea, en Ponteareas, os diplomáticos en Monte Alto. Tamén nese tempo principia e hai que reivindicar un conxunto que decía que non era bravú, pero que tuvo que soportar esa etiqueta intensamente, os Herederos da Cruz. E chegamos á selva diversa da música galega contemporánea, todo tipo de estilos, ruxe, guitarras poderosas, guitarras jevicheiras que has tomado, aparte de Ordes, Ourense, esa revolución maravillosa que contata con todo o planeta, e novas tendencias estilo Machina de Cerceda. O meu saúdo, sei que falo de Cerceda, os pais do rock, Cenzar, 25 anos na ruta. En fin, longa vida ao rock galego, que non se apaguen nunca os amplificadores, que nunca deixen de burar as guitarras eléctricas na Carballeira. A xente que sofre, que di que non somos nada, somos nada, e que nos agarra quisiera pintarles a cara con el de vida, con sangre se ha derramado en nombre de nada, en nombre de nada, en nombre de nada. Perra forte, man, as cousas non son como que se que non ves o que fai. Trafican con almas que non corden as túas as. Corpos expertos, conciencias dormidas, deixas tus medos atrás. Non ves que nos van ir man? Conciencias expertas. Non ves de nada, mi alma robada, marcadas, marcadas co ferro candente da desesperanza. Non ves de nada, mi alma robada, marcadas, marcadas co ferro candente da desesperanza. ¡Sí! Traficas con armas, a ti que gobernas secretos en días en vaguas. Todo pola pasta, todo pola pasta. A vos comerciantes de almas, a vos prestamistas de soños, teus días acaban. Levades moitos anos no mundo da música. Como está agora o panorama musical en Galicia? Hoxe en día sí que hai moitos máis grupos que antes, hai moitos máis medios. O tema de internet tamén axuda moito, hai moito máis acceso á música que antes. Hai, a verdade, que bastantes máis grupos que antes, e cada vez máis, de todos os estilos. De indie, de jazz, de rock, de pop, todo. Sí, eu creo que o nivel aquí en bien. Galicia está moi ben, bastante ben. Moi ben, sí. Porque somos moitos, parece que nos estamos todos uns vigilando os outros a ver, mira que discos sacaron estes, non hai que facer unha atrapallada que... Vamos, eu creo que hai esa sensación tamén, que é unha cousa moi boa. A palabra non é competencia, é unha palabra moi fea, é que como estimulación, non? Ti ves que, ostras, como mellorou este, que ben sonan, como melloraron en 2 anos. Parece que te axuda a poñer tamén a ti as pilas de veña, vamos dar un pasiño máis. Se outro grupo te escoita e ve que estás facendo as cousas ben, pois tamén é como unha motivación para tal. Eu creo que, bueno, eu en xeral vexo que hai bastante buen rollito entre os grupos, non? Camaradería e, bueno, colaboración entre grupos, o ambiente que hai en xeral gústame. Ourense é a nosa casa. Básicamente, non? Dormimos aquí. Temos aquí, non, xa
sin entrar a valorar na rede ou non na rede, non. Nos a Ourense viníamos a tocar, estuveran, non estuveran na rede, da igual, non? David Paz sempre nos tratou estupendamente, está nosa casa, sempre, todos os anos tocamos aquí, moi cómodos, moi a gusto, encantados. As condicións do local están moi ben sonorizado, ten moi bo equipo, nos tratan de puta madre. É o único local de Ourense que se preocupa para que siga habendo algo Cultural aquí sin importar tanto a rentabilidade económica do concerto, do acto que se fai. E iso é de loar, a verdade. Que o queiras amar, o futuro longe de esperar, sen motivo para sin razón. A distancia creva o corazón, da arrogancia de pensar primero en mí, sospeitando, amolando, agora tes unha razón pra voltar onde se agocha o sol, pra manter unha distancia ao corazón, devagar contigo quero ir, en un tempo perdido ainda temos erguendo agora vou, atopei sentido, atopei unha razón. Escoita o histérico latexo das bombas que reventan un futuro que poura, algarada colectiva coronada de mentira dun satélite sen vida que estoupa. O histérico latexo das bombas que reventan un futuro que poura, algarada colectiva coronada de mentira dun satélite sen vida que estoupa. Viste un tempo farto de pensar e non te esforzar, non queres soñar, de preferencia un sentir vulgar, en un latexo dun fuxir copia, na preguiza dun vacío fin. Este é o caso dun fracaso, agora tes unha razón pra voltar onde se agocha o sol, pra manter unha distancia ao corazón, devagar contigo quero ir, un tempo perdido ainda temos que vivir, un andar ergueito agora vou, atopei sentido, atopei unha razón. Escoita o histérico latexo das bombas que reventan un futuro que poura, algarada colectiva coronada de mentira dun satélite sen vida que estoupa. O histérico latexo das bombas que reventan un futuro que poura, algarada colectiva coronada de mentira dun satélite sen vida que estoupa. O histérico latexo das bombas que reventan un futuro que poura, algarada colectiva coronada de mentira dun satélite sen vida que estoupa. O histérico latexo das bombas
Cultura naceu hai 5 anos. Decidiron unhas contas salas de Galiza xuntarse para ofertar, estar nunha unión e poder ofertar xiras en conxunto, permitirlle a bandas de fora que podan vir un fin de semana e ter 4 ou 5 tal. E empezou un pouco aí, e logo en negociacións coa Xunta se chegou a un acordo coa Gadic, se chegou Antigo e Gaén, se chegou a un acordo desto de facer unha rede de música. Nesta cuarta edición se melloraron moitas cousas, se permitiu que as bandas puderan entrar bandas con máis caché, dándolle máis nivel á rede, e eu considero que, ben entendí as palabras, ben máis nivel porque non que sean mellores nin peores, sino que comercialmente teñen máis tirón. E entón, pois, sí, se permitiu con uns cachés libres de caché, cada sala temos un orzamento e movemos un pouco en base ás bandas que... Entón, eu considero que esa iniciativa, pois, neste ano é a máis destacável e eu creo que acertada. En Galiza temos unha calidade excepcional de bandas e non se ven a tirón logo a nivel estatal que saian fora. Coa situación actual de crise, estás a debater moito sobre os recurtes orzamentarios. Pensades que a música conta coa suficiente inversión institucional? É que a crise sí que afecta radicalmente a cultura, porque é no que máis recurta. Penso que falta unha inversión de base, que é nas escuelas de música, non? O sea, estamos a anos luz de Brasil, por exemplo, que os músicos brasileiros desde pequeniños xa tenen música na escuela, non? Penso que o diñeiro público ten que estar invertido aí, nas escuelas, non? Mais que xa outro tipo de cousas. Sí, hoxe día hai música en primaria, de feito somos músicos mestres de música en primaria, pero cada vez máis arrinconada a música, cada vez máis arrinconada a plástica, bueno, todo que en teoría non produce cartos, que, bueno, habría que debatir moito de aí. Pois estáse sempre botando para atrás. Cando os países ricos, dígase Alemania, Francia, bueno, todos os países europeos do norte que temos por civilizados teñen música desde os 0 anos hasta a universidade, un montón de horas na escola, no instituto e na universidade. Creo que habería que sacar unha pequena lección de aí. Agardamos que vos enredarades a gusto co rock de Os Guezos. Vémonos a próxima semana para continuar en Rede. Disfrutar do sol sen presa, é tempo pra pensar na festa, as ondas do mar, sorrisos, e non hai que chorar, amigo. Para pa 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 para, para pa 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 para, para pa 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 para, para pa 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 para. Que máis terá o sol chegar? Se son desde as pasas, se son desde as pasas, o vento é teime como a mar. Que máis será o sol chegar? Se son desde as pasas, se son desde as pasas, o vento é teime como a mar. Oi, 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 oi. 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 Que máis será o sol chegar? Se son desde as pasas, se son desde as pasas, o vento é teime como a mar. Que máis terá o sol chegar? Se son desde as pasas, se son desde as pasas, o